Claro, o tema é hasta onde se pode chegar con estas clasificacións e como podemos con esas clasificacións artellar o suelo rural, non? Porque o problema é que cando facemos un plan xeral, ou sea, cando actuamos sobre un concello, nos atopamos pois que en o suelo urbano temos unhas determinacións moi claras e temos un coñecemento moi claro do medio, pero no rural non nos sucede o mesmo, non? No rural resulta que nos encontramos pois o suelo, por exemplo, o suelo rústico de protección forestal. E o suelo rústico de protección forestal que é exactamente? Pois é unha zona que está plantada de árboles. É unha zona que tivo árboles en algún momento, pois ten agora, ou que sufriu incendios, e que como tal, pois porque sufriu incendios, pois non se debe clasificar a outra clasificación, porque legalmente se quere loitar contra eso, entonces se quere manter a clasificación forestal, pero digamos non ten en estes momentos un uso claro. O normal sería que cando ti faz un planeamento dun concello, por exemplo, podeses atacar o suelo forestal desde un punto de vista integrado, por exemplo, coa Consellería de Medio Rural, dicindo, bueno, aquí hai estas áreas que son efectivamente forestais, que deben de seguir sendo forestais, pero que uso van ter? Que tipo de plantacións se van a meter en cada área? Que zonas van ser para repoubamento de castiñeiros? Que zonas debían de ter outras especies? E isto, digamos, debía ser de traballar de forma integrada co planeamento, non? E xa para, bueno, isto sería un pouco un xenérico porque xa vos digo, vamos falar despois tanto Isabel, que me parece que vai falar da integración de directrices, como Teresa, que vai falar da planificación e da integración dos temas medioambientais e da participación pública nos planes. Eu quería vos falar simplemente brevemente de dúas cousiñas, que son o plan do litoral e máis as directrices. Ante o plan do litoral nos atopamos unha situación extraña, porque, por exemplo, temos o exemplo de Asturias, que hai, no ano, penso que no ano 96, aprobou as directrices de ordenación do territorio e que alrededor do ano, a mí me confundo coas datas, pero penso que alrededor do ano 2001 aprobou o plan de ordenación do litoral. É dicir, fixa a secuencia tal como hai que facela e ademais 10 anos antes que non. E nos encontramos nunha situación extraña porque estamos nestes momentos con un plan de ordenación do litoral que está en aprobación inicial, é dicir, que está na mitad da súa redacción, xa tivo parte das consultas públicas, pero lle falta incorporar todo as alegacións dos concellos e darlle forma definitiva. E temos unhas directrices de ordenación do territorio que están en exposición pública un proxecto de directrices, pero que non están aprobadas. Cando normal sería que o plan de ordenación do litoral desenvolvera as directrices do territorio, que basicamente fixan os parámetros de desenvolvemento, de proxectación a escala rexión, a escala incluso rexión europea do litoral. Eu, como están as cousas así, vou empezar polo plan do litoral, que é un pouco o que está agora, no que nos está tocando máis, e despois vos falo das directrices de ordenación. Bueno, cando empezou todo o tema do litoral, houve unha paralización, como saberedes, o goberno tripartito dos 500 metros, e ao final o plan do litoral pois abrangue en algunhas zonas franxas de 6 km, en outras zonas franxas de 2 km, pero vai moito máis alá do que era estrictamente a paralización dos 500 metros. Este exemplo, por exemplo, que tedes aí na pantalla, en Anaco do Concello de Fene, e vedes unhas zonas aí marcadas en, bueno, vedes o azul da esquina e o mar, e logo veñen unhas zonas marcadas en azul oscuro e en verde, que son as proteccións intermareal e a protección costeira, que é unha das cousas que fixa xa o plan do litoral, e que aproximadamente en este caso coinciden cos 300 metros máis ou menos desde a costa, pero o plan do litoral chega hasta a raya que tedes aquí abaixo, esta raya de trazos, que aproximadamente penso que son, en este caso, 3,5 km. O plan do litoral fixa, vou para primeiro nesta imaxe, que é o modelo territorial, do mesmo que estábamos vendo. Vemos unha banda
color area e outra banda color gris moito máis ancha, non? Esas, digamos, son, hasta ahora estaba falando das proteccións, e estas son os ámbitos de ordenación, dous ámbitos moi diferenciados. O ámbito que se chama de mellora ambiental e paisaxística, que é o ámbito que está sinalado en color area, e o ámbito de ordenación, onde, digamos, teñen competencia os concellos para, dentro dos seus plans, ordenar, non? Que é o que está sinalado en gris, non? E despois se cruza con outro elemento, que son esta especie de marcas azuis con líneas de trazos que aparecen por aquí, que son os corredores ecolóxicos e paisaxísticos, non? Que coinciden coas veigas dos ríos e con algunhas zonas de interese forestal, non? E tamén con humedais, e, bueno, zonas que se deben preservar desde o punto de vista paisaxístico, e que, en teoría, debería de fixar as directrices de ordenación do territorio, e deberían de consolidalas os plans xerais dos concellos. Pero, unha vez máis, como se fixo ao revés, pois empezaron a aparecer no plan do litoral e se estenden moito máis alá, como estamos falando, dos 500 metros, cando en realidade pois non ten competencia para facelo, pero se supón que os concellos van a recoller estas determinacións nos seus plans xerais, non? Este sería o modelo territorial, o que estamos vendo. Se nos fixamos neste plano, que é a mesma zona, sería o modelo de xestión, non? E vemos que aparece esa picada de zonas brancas, non? Esas zonas brancas son as zonas que, digamos, no plan xeral, actualmente no que é o plan xeral do Concello, están definidas como urbanas ou solo de núcleo. Neste caso, no caso de Fene, a zona todo peirado, que urbana, ese salpicado que vedes de manchas pequenas, pois son os núcleos, e esta mancha grande que hai aquí abaixo, pois é un suelo urbano industrial, un polígono industrial, non? Que significa isto? Significa que o polvo non é unha ferramenta, o plan de ordenación do litoral non é unha ferramenta definitiva que marque, establezca unhas clasificacións, porque non pode, senón que o que fai é solaparse ao planeamento municipal. Marca unhas directrices, pero despois estas zonas blancas, digamos, que están definidas no plan xeral como suelo urbano, aí é o plan xeral do Concello o que actúa de forma independente completamente do que diga o polo. Que sucede? Por exemplo, este caso que o Concello de Fene, que ten o plan sin actualizar a lei 2002, agora están falando os grupos parlamentarios esta semana pasada, saiu unha noticia publicada que había unanimidade no Parlamento para que antes do 2015 se adaptaran a lei 2010, que se acaba de aprobar en marzo, cando ainda non teñen adaptado a lei 2002, penso que hai nestes momentos non chegan aos 50 concellos, penso, en Galicia, que teñen a normativa adaptada do 2002, de 315. Pois significa que en 5 anos debían de ter adaptados a lei 2010. No momento que, por exemplo, Fene adapte a súa normativa, o seu plan xeral, a lei 2010, pois aparecerán outras bolsas marcadas como suelo urbano, como suelo de núcleo e como suelo industrial. Pero todo isto, digamos, está facendo por dúas administracións diferentes solapadamente. Bueno, falamos falamos en modelo territorial do ámbito de mellora ambiental e do ámbito de ordenación, que é onde ten competencia o Concello para actuar, e nos faltaría falar dos ámbitos de recualificación, que é outra ferramenta que lanza o plan de ordenación do litoral, que consiste, e tamén, unha vez máis, é o Concello que ten competencias de facelo, non a Xunta, pero que consistiría en fixar ámbitos de recualificación en aquelas zonas onde están, digamos, dañadas por un hábitat completamente disperso, non? E esos ámbitos de recualificación no que consisten en, por exemplo, zonas, como se ten falado nos medios de comunicación, de barreiros, que teñen unha edificación que non se corresponde co modelo territorial que hai establecido, pois que poidan revertirse esas situacións, que esas situacións, digamos, podan ir tender a desaparecer edificacións, a eliminarse, pero todo iso a Xunta
no plan de ordenación do litoral o deixa de mando o Concello. É dicir, o suxire os ámbitos de recualificación, pero os ámbitos de recualificación os teñen que establecer os concellos nos seus plans xerais, o cual significa que, por exemplo, o caso de Barreiros o ten que amañar o Concello de Barreiros, e veremos o que sucede aí. O único que vos quería comentar de resultados positivos que pode ter o POL é desactivar desenvolvementos urbanísticos que se estaban producindo no borde do litoral, que aí sí que ten un efecto, e despois tutelar o desenvolvemento dos plans xerais e a relación dos plans xerais. Bueno, e vos quería falar simplemente brevemente, porque xa me están pegando o toque aquí, xa non sigo en no guión, vos comento un pouco o tema das directrices do territorio. Este plano que tedes aí, este mapa, o da esquerda, é o mapa de Galiza da densidade de poboación que hai. Vedes unha zona verde masiva que ocupa as provincias de Lugo, Ourense, o interior da provincia de Pontevedra e parte do interior da provincia de Coruña. Esa zona ten unha densidade media de 15 habitantes por hectárea, mentras que as zonas costeiras, as zonas onde están as cidades, ese corredor que aparece en laranxa e vermello, ten unha densidade media que oscila entre 150 habitantes por hectárea cada 10.000 metros. A densidade media de Galicia son 100 habitantes, 109 habitantes por hectárea. O cual quer dizer que hai un desequilibrio brutal. Este desequilibrio, que estudiaron xa outros urbanistas, este esquema da cidade difusa de Juan Luis Dalga, sigue en Portugal. O vedes no plano da dereita, que continúa en toda a banda de Portugal, e no que se chama a Eurorregión. Entonces, en teoría, as directrices do territorio debían de actuar sobre este tema. E isto vemos coas infraestructuras ainda máis exagerado, porque o que temos actualmente é un corredor atlántico denso, tanto en construcción como en sistema viario, e simplemente dúas patiñas que se meten unha por Lugo e outra por Ourense, e que tiña unha finalidade moi diferente que a de territorio.